E vamos facer o de sempre. O de sempre que fixemos unha vez. Unha unidade de veces. Pero que claro, se agora me faz facer isto, despois ao final teño que dicir por mí xa estaría, chausillos, unha che de cousas e só podo estar pendiente desto. Bueno, doulle. 1, 2, 3, 4, cantas pernas ten o gato? Ai! Dalle. Vale, benvidos a Todo Mal, o programa que é como o catecismo, escoítalo os domingos para escoitar a un tipo que fala cousas a eito e acabar levando unha hostia, cabeceira. Todo mal, vai minha vida, polo caralho arriba. Vou escoitar a dos enorme falar de paridas. Todo mal, non para de chover en Galicia. Todo mal, quero me matar. Non ten moito sentido o que dixen, non? Sobre todo eso do domingo, porque nós... Bueno, pero hai moita xente que é moi devota do Todo Mal, escoita o domingo este como que vai a misa. Allí? Sí, aínda que temos máis fanáticos de... A maioría dos nosos fanáticos, parece un pouco fuerte chamarlle fanáticos, ao mellor. Pero... Chámalle mellor por dioseros. Pois escoitannos, ojo, cuidado, cando van traballar. Claro, normal. Cuidado, temos xente que non sigue que traballa. Porque ao lado con ir traballar calquer porquería xe mellor. Bueno, entonces é así. Ahora, como irán esos traballos? Bueno. Traballos que lle permiten escoitar. Sabes que eu estou traballando? Estou facendo un programa no que hai que de cancións. E hai que escoitar as cancións e as que valen péjanse nun sitio e as que non. Pois eu estaba facendo eso escoitando un podcast. Moi ben. E dixo, como escoitan as cancións? Bueno, máis ou menos. En vez de oídos, de vista, non? De vista, claro. O título pareceme simpático, pois para adelante. Pois moi ben, como vai o teu traballo? Moi ben, a ver se se acaba. Ben, estás como a todos, a ver se se acaba, me podo jubilar, podo mandar todo, tomar polo cu e quedo na miña puta casa. Mellor dos traballos é acabalos. Millor? Dos traballos é acabalos. Sí, é verdade que sí. Como dixo Leonardo da Vinci. Ui, quieto! Arre me cago en Dios que largo se está facendo isto. Dixo eso? Dixo eso. Bueno. A mellor con outras palabras, porque o italiano gallego... Claro, a traducción... Claro, podese perder a mellor. Non é en simultáneo. Que se di? Ela a mellor dixo, arrivederci Roma. Bueno, pois alegro-me moito. Eu xa volvín do meu exilio. Estabas exiliada? Sí, está ben. Define exilio. Exilio é que tuve que marchar por uns problemas moi fuertes. Que problema? Ter que traballar. Parece que maior problema hai que ese. E tuve que estar exiliada, como xa sabedes todos, e xa volvín do exilio e xa volvín para a miña aldea bonita e preciosa. E estou máis feliz que nunca. Bueno, que nunca. Igual é un pouco chalarse, pero bueno, estou ben, estou ben. Estás máis feliz que no segundo recreo da escola? No, a mí o segundo recreo da escola tampouco me chistaba, porque era outra vez esta puta mierda. A mí cando me gustaba cabo o último timbre de ir para a casa. É verdade. Tiñes que deixar de ver a todas as outras monas. Eu tiña tanta prisa por marchar da escola, de pequena, que empecé a pedirle ao meu pai que me viñera a buscar ele para chegar antes á casa. Era ter que facer todas as paradas no autobús. Isto é verídico. Con xente. Con xente. Dixen, eu para que me cago en Dios, teño que aturar a esta xente 15 minutos máis ou media hora máis, podendo vir meu pai a buscarme e levarme para a casa dereita. Que total, só tiña que traballar, tampouco estaba facendo nada. Sabe a mí unha coisa que me gustaba moito, que é como un símil moi bo de estar apurado? Que? Que a mellor, imagínate, ti saías ás 2 e ás 2 menos 10 xa empezabas a jardar o estuche. Home, a ansia do rapaz por ir para a casa a jardar o estuche. Perdona, pero... A mochila preparada, a mochila posta e así. Eu eso fago no traballo. Eu no traballo, que a diferencia de que na escola facía 15 minutos antes, é desde que traballo fago 45 minutos antes, máis ou menos. Así que me vai dando a hora de tal, digo, bueno, pois a ver aquí recollendo, guardando as cousas, despedíndose, porque despedirse leva moitísimo tempo. Desde aquí, isto hai que telo moi en cuenta. Cando vaiades a marchar do traballo, empezaros a despedir 15 minutos antes, porque senón son 15 minutos máis que tens que estar desde que che dá hora de marchar. Eso non che pasa a ti? No. Tens que salir ás 4. Se ti eres unha persona
honrada, e empezas ás 4 a recoller e a despedirte da xente, e ao final acabas marchando ás 4:30. Por iso, hai que... Ti vas a un traballo ou a un club social? Bueno, entre que che din unha cousa ou outra, o cambio de turno, que vayan os compañeros do outro turno e tal, non sei que, ao final acabas así, tío. Eu levántame e dixo, ala, mañana más. E xa todo o mundo sabe que, adiós. Ai, pois eu non tiño esa suerte. Si, ó. Eu non tiño esa suerte. Aparte eu fago isto de que baixo, nin apago o ordenador. Como non é meu, baixo a pantalla portátil, levántame e dixo, ala, mañana más. E arranco pola porta. Xa, pero eu, a mí esas indirectas non se me pillan. Como son as túas indirectas? Bueno, mañá será outro día. Ala, pa a casa. Casa temos todos. Moitas palabras. Entón din, esta quere conversación. Hai que ser claro, directo e non mirar aos ollos. Xa, pero sempre hai unha mona que te para polo pasillo para dicirche algo. E aparte saben o meu punto débil, que é contarme cotilleos. Aí sí. É dicirme, non sei que liouse con non sei que. Ai, Dios mío. E esas cousas son preciosas no traballo, sabes? Aí na vida en general. Podías contar a tua historia do non cotilleo que che pasou no traballo? Non creo que eso estea para andar contando por aí. Bueno, vale. Digamos que unha persona X... Unha persona X? Unha persona X contou un cotilleo brillante. Veu e díxome... Sei de dous que non se liaron. O anticotilleo, o la mierda del cotilleo. Sei de dous que non se liaron, sei de dous que non tuveron a hostia. Non sei que cotilleo é ese. Vaya porquería. Eu creo que no que dixo había moita cousa intrínseca detrás. Rollo que, claro, ela creo que o que quería dicir era eu creo que aí hai tema, que vai haber tema, pero por agora non. Pero sigue sin haber cotilleo, quero che dir. As reglas do cotilleo, hai unhas reglas básicas do cotilleo. Pero sigue sendo cotilleo porque en plan, aínda non. Non. Para min eso non, para min hai unhas leyes non escritas do cotilleo, que é que as cousas, para que sean cotilleo, teñen que pasar. Non. Sí, para mí sí. No. Sí. Pode haber un cotilleo negacionista. Por exemplo. Hostia, estes dous ao final non follaron. Ai, que cotilleo é ese? A mí que me importa. Impresionante. Pero hai moitísima xente. Impresionante, levan 3 semanas falando, tal, tuveron toda a festa xuntos, marcharon no mismo taxi e ao final que non. Que ela botouselle fora. Pois, pero que a mí... Eso é increíble, é un cotillón. No. E o tipo roen das paredes. No. Dios, ese ainda mellor que foi. A min eso que non me conten. Pois para min é sempre... Porque eu prefiero pensar que sí. Pero é mellor o fracaso, sempre. Non todo. Se te contan un cotilleo de alguén que lle vai moi ben, non funciona tan ben como un cotilleo de la mierda máis absoluta. Eso funciona máis. Bueno. Porque somos así, somos seres humanos. E os seres humanos, como decía, como era aquilo de... MacGyver. Sí, hombre, del ser humano es un lobo para el hombre. El... Lupulus inter lupulus. Eso que dixo Julio César. Julio César, Augusto sí. César Lendoiro. Aquele que xogaba no Madrid. Ah, vale. Julio César. Bueno, en fin. Que son mellores os cotilleos. A ver, entonces que ten que ter un cotilleo, logo? Que ten que ter un cotilleo? Un cotilleo ten que ter tanta parte de verdad como de mentira. Ese é o cotilleo que me gusta a min. O que empeza, en plan, non estou segura de si isto é verdad. Claro, iso é que lle vas cargar, sabes? Eso é precioso, porque lle vas cargar a todo e que te echo moita responsabilidade. Se dices, eu non sei se isto é verdad, pero ta. Sabes? Cantas veces esparciches un cotilleo que sabía 99% que era mentira? Todas. Todas, pero se hai un 1% de posibilidade de que sea verídico, pois iso merece ser contado. E aparte, se ti avisas, se ti avisas ao teu ointe en plan, eu isto non estou seguro de que sea verdad. Ou se lle dis, non contes. Non vayas contando isto por aí adiante, pero creo que quitas toda a responsabilidade e tiras para adiante. A ti non chojado moito cada vez contas a alguén un cotilleo e a súa resposta é, non, eso non é verdad. Eu quedo marcado, nunca máis lle vou contar nada. É a muerte de... Isto xa non vale. Fora. Vamos a ver, os cotilleos hai que disfrutalos como unha comida rica. No. Quero che dir, eu cando me paso algo comer rico, eu disfruto. Un cotilleo tamén hai que disfrutalo. Estás equivocada. Como non? Porque a comida hai comida. Un cotilleo é como unha película. Xa sei que non hai dragóns. Pero disfruto, joder. O cotilleo é igual. Xa sei que vai ser mentira, non? Pero que estamos disfrutando de armarnos aquí esta película e estes dous que se gustan e que non sei que non sei canto e tal. No, si él ni siquiera lle gustan as mulleres. E que máis dá?
O importante é o disfrute, o gozalo, xa sei que non lle dispararon a Bruce Willis. Pero o bonito que é a jungla de cristal. O cotilleo hai que disfrutalo. E sobre todo, que non é negativo e positivo igual a positivo. Non! Que? Non é das máis 2 igual a 4. Non, porque hai xente que diz, estes dous liáronse. Non, que ten moza. Non, bueno, eso tamén hai xente que... É que tamén hai xente que... Hai xente moi judeo-cristiana para la vida. Que diris, este non... No, que está casado. Ai, porque nunca pasou. Nunca pasou, que... Non sei que o outro día drogouse a muerte, non sei que tal. No, Xil sempre bebe auga. Que ten que ver? Os cotillos por Dios, disfrutarmos, joder. E se non salir da conversación, porque hai xente que está nas conversacións por joder. Ai, no, esas cousas non se poden dicir. Ai, no, iso non é verdade. Colles e arrancas. Fuera de la conversación, pero non jodas aos demais que están facendo un disfrute do seu tempo libre, que non é mal. É pasar o tempo sin mal ni menos. No cotilleo pasa o mesmo que comendo dulce. Sabes, esta xente que, ui, pero son gorda moito, levar e botar nata. Déjame en paz. Déxame estoupar tranquilo. Procura que non te manche, listo. Moitas veces os cotilleos danse nun ambiente, imagínate, laboral ou nunha circunstancia que tens que facer tempo. Eu, por exemplo, se estou en Punta Cana con 7 caipiriñas e 7 maromos, igual é demasiadas caipiriñas. Bueno, é igual, que estou entretenida, non me poño mellor a cotillar, pero joder, estou no traballo facendo que as horas pasen, déxame mandarlle uns contos. Mentira. Coño, como non? Estás en Punta Cana con 7 caipiriñas e 7 cachondos e acércase che alguén e dixe, a que non sabes? E bueno, aparte da todo Dios. Vos dicentes, é verdade. E poñendo pantalóns que me dá para 40 minutos, non? Podemos ir duchar. Pois sí, eso. Os cotilleos hai que disfrutalos e non negalos. Eso é o que hai que fazer. Sí. E outra cousa, esta xente a que lle dis, isto non lle dixas a nadie. E di, bueno, xa vou preguntar a ver se é verdade. Me cago no Dios que te fixo. Pero non te acabo de dicir, eso faise, obviamente, pero non se di. Claro. Non se di. Sabes outro tamén? O que che di, eso quen cho contou? Que mardará? Eduardo Inda, non te jode? Que merda que mo contou? Unha persoa que íbamos a andar descubrindo as fontes? No, joder! Que máis che dá? Hostia, las reglas básicas del periodismo. Sobre todo porque seguramente o inventei. Que me invente tamén. Non, home, non vou enviar a outra persona. Entonces, é que a ver se nos poñemos todos de acordo. Eu creo que a ver se conseguimos que todos os partidos políticos se poñan de acordo para crear unhas normas básicas en reglamento sobre os cotilleos. Que ten que haber un reglamento. Ten que haber un puto reglamento. Sí. Non? Sí. Sabes outra que me mata a min? Que ti a mellor diría a unha persona, toma, hai que mandar este informe, sí, tral, bum, e manda ou sin preguntar. Esa mesma persona vai a dirlle, oye, que se liaron tal e que cual. Non pode ser. Con quen? Cando? Que día? A que hora? E é como, hostia, pa o informe súplache. E para isto queres todos os datos? Mira, non teño, créelo ou non o creas, pero non andes a preguntar aí, fecha de entrega. Espera que eu anote un registro, tendre fotos. Non, home, dixe. Imagínate ti como foi. E aparte que moitas veces é como, non, como contou o propio protagonista. O propio protagonista contou-mo. Non pode ser. Me cago que che estou dicindo que contou, joder. Ou que viña cos meus propios ollos. Non pode ser. Pero non te estou dicindo que os vi eu. Cos pantalóns en baixo, joder. A ver. E tampouco non lle vale. Porque hai moita xente que lle jode a disfrutación no cotilleo. Non, hai moita xente que lle jode o propio cotilleo. Sí, en plan, non sei quen liou-se con non sei quen, non pode ser, porque me gustaría haberme liado con non sei quen. Claro, pero é como, por exemplo, non sei quen, morreulle unha tía. Ai, pobriño, non sei quen. Sí, eso creemos. Non sei quen liou-se con tal, non pode ser, non mo creo, tal. Cando é de disfrutar, jódelle moito, que sea verdade, o cotilleo. Sí. Hai que facer un día o reglamento do cotilleo. Non, hai que facer o reglamento do cotilleo. O reglamento do cotilleo, estas son básicas. Non preguntar máis información que non ven ao caso. Esa é a primeira. Sempre a favor. Sempre a favor do cotilleo. E incluso aumentándolle. Por que non? José Luis e Manolo liaronse o outro día despois da cena da empresa. É verdade que eu viño os coches e estaban aparcados xuntos. Sempre tens que aportar un dato que dé a veracidade, ainda que digas ti que merda que aparcaran xuntos, non ten sentido, pero ti mételle. Claro. É verdade que eu sempre os vexo andando xuntos, vale, porque son patrulla da Guardia Civil e tocoulle xuntos, pero ti añádelle, súmalle cousas. E se vas a facer un inspector gadget, que sea para arrojar xa
luz sobre o asunto. Botalle collóns e vai sobre anda esa persona e dille, oye, pasou isto de verdad. Eso a mí parece terrorífico. Eso ten pasado e eso lo vi yo con mis propios ojos. É que ese perda, eso... Perdes a magia, sí, pero xa tes a confirmación. No, ves, é que outra vez... Eu iso nunca o fixen, pero vino facer... Non sabes nada do cotilleo. Ainda pasou esta semana. Non sabes nada do cotilleo. Eu non dixo que fa... Si faz eso, tes a posibilidade que che dixan que non e que se mata o cotilleo. E é mellor a fantasía que o tal. Non vas a onda Tolkien a decir, oye, é verdad que había un anillo único. Non, que máis dá. O importante é que é bonito. Vale, entonces sempre a favor do cotilleo. A favor del engaño, de la mentira, do que está mal. Nunca cuestionarás un cotilleo. Ese Jamás. sería o primeiro mandamento. Nunca. Sempre lle meterás máis achas á caldeira. 3. Sempre lle meterás un eu creo, sabes, un pero non lle dejas a nadie, un algo que che excuse un pouco, non? Sí. Vale, que máis? Habría un cuarto. Cuarto mandamiento. Genérate algo tamén de polémica. Sobre o mesmo tema ou sobre outros distintos? No, a ver como explico. Todos disfrutamos dos cotilleos. Sí. Pero hai xente que nunca dá. Ah, sí. Hai que facer eu que sei. Pasa llamando polo lombo a compañeira, dá algo de xogo ti tamén. Chega un día da cena de empresa ás 6 da mañán para ver o que pasa. Dis ti, teño que entrar a traballar ás 9. Pois quedas un pouco máis e quedas mirando a ver que é o que pasa para o día seguinte contarlle aos Non me compañeros. escoitas cando falo. Que queres, que sea o protagonista? Non protagonista, pero que generes dudas sobre tu persona. No, sobre ti mesmo, non, sobre os demais. Tens que chegar un día de reenganche, por exemplo. E isto que andará. Bueno, eso xa é un pouco... É que non me gusta a xente que está na grada e nunca xoga. Hai que xogar tamén. Hai que generar, ser carne de cotilleo ti tamén. Bueno, veña, vale. Non, é mentira, sempre hai que ser o que observa e nunca o fai. Nunca hai que ir coa conto dos cotilleos. No. Nunca jamás. Porque poden matar o cotilleo. E o cotilleo é como un rinoceronte blanco. O importante é que se manteña vivo. Que se reproduzca. Que de dúas parellas fajamos 36. É verdad. Non ir ali, é verdad que te liaches con María José? Non, ni siquiera me gusta. Ah, vale. Nunca preguntar quen veu iso. Porque o mellor non veu nadie. Claro. Porque foi na imaginación das persoas. Non, na imaginación non, pero mellor é dunha persona que polo que sea non está presente. E non sabemos quen é. Entonces que vas ir un por un preguntando? Non, bueno, xa está. Tira pa diante. Creo que nos perdemos vai media hora do tema do cotilleo. Vale, pois listo. Vale, xa estaría, outro día falamos do cotilleo. Outro día falamos do... Ahora podemos empezar o programa. Poderemos. Veña, porque todo isto non empezamos o programa ainda. Que eu teño unha noticia que dar. Hostias. Moi fuerte. Unha nueva ETS. Que eu sepa, non? En principio, non. Pero hai máis, non? Lodas que... Decía no teu corpo. Xa, hai máis. Teño que dar unha noticia. Acabouse a gracia. Vexo que non estás familiarizada co término acabar. Por que? Para acabar, terías que ter tido antes. Non, é que levo tanto tempo sin facer chistes, sin escribir comedia, sin facer o podcast que se me acabou a gracia. Ahora xa non teño gracia. Son como unha canción de U2. Non teño gracia ninguna. Son como o aguacate sin sal, por exemplo. Insípida perdida. Son como un presentador da Gallega. Non teño gracia. É que ao meu lado ahora mesmo Martiño Rivas é Krusty el payaso. Andy e Lucas ao meu lado son as cantareiras de Ardebullo. Ora, moi ben. Porque tamén hai un alto e un baixo. Claro. E tamén andan xogando a quen é o gordo. Ao meu lado Iago Aspas ahora mesmo é el monaguillo. E a Iago Aspas de por si xa ten máis gracia que el monaguillo. Pero non quere, é natural. Ah, non, que el monaguillo fai uns esfuerzazos. Acabouseme toda a gracia completamente. Ahora mesmo son como Telecinco. Que hai uns anos ben e agora, non vale para nada. Sí, é verdade que ti hai uns anos que cuido. Ben non, pero mellor, joder. Non te preocupes. Cando pase eso fai o mesmo que fan todos os cómicos. O que? Cópialle a outros xis.
Pero que lle vou copiar? Os ingleses. Traduces. Pois eu vería que saber o inglés. É que sou aburridísima. Non, vai ser esta a miña tónica. Ora, Aí a túa tónica vai ser o aburrimiento e a... O aburrimiento, como unha canción de Morat igual. De Moratti? Morat. Ah. Moratti, que é un coche italiano. Era un matemático italiano. Unha canción de Moratti, oxe. Parte de números estaba ya a canción. Son aburrida e tontísima indo por riba. Entonces nada, Bueno, que é un chacareta? De hora en diante vou beber auga con gas, vou comprar bragas de color beige. Así, de cousas que... Vas ser miña nai. Pero bueno, si algo... Miña nai ten moitísima gracia, Por aí non vas ben. No, o que aprendín do Real Madrid é que se pode ganar os mismos cartos sendo bo que sendo malo, así que, bueno, vou dar para diante ao carallo. Moi ben. Digo, porque o Real Madrid non. Que? Antes ganaba e ora perde. Sí. Entonces ten toda a lógica. Unha lógica, bueno. Pois é que perdí a gracia, é que eu non teño gracia ninguna. Entón, nada, vou deixar todo nas túas mans. De puta madre! E aquí, te podías avisar, porque traía algo preparado. Buah, comienza como decían el Señor de los Anillos, la era del hombre ha acabado, llega la era del orco. Prepárate para chistes de cocaína y follar. Entonces, nada, ahora quedo todo nas túas mans, fai o que queres. Vale. Que lle digo que nada a prostituta. Todo así, Por mí xa está. Xa está, xa acabou o programa, porque como ti non te agradía, o resto que non polo Hugo. Claro. Bueno, pues vale. O sea, que se eu non teño gracia, isto non anda. Dios, era lo que me esperaba. Unha cura de humildade para min. Bueno, mira, vouche contar unha cousa. Espera. A veces as cousas deberían ter algo de sentido. No, porque mira... Unha cierta narrativa. Como vexo que... Un ABC, un sujeto predicado. Acaba de ser moi evidente que se eu non fago nada, isto non é nada. Entonces, teño que seguir co meu programa, que xa se ve que se falto eu, xa hace el silencio. Non dirá nada. Entonces, gracia non teño, pero fun traballar. E aprendi moitas cousas traballando. Coño, que é o que nos vai safar. E sabes que aprendín? Unha cousa que hoxe veño a descubrir o universo aos nosos chicuritas. Preguntaredes vos, aprendestes a facer raíces cuadradas? Non. Aprendi unha cousa que é moito máis importante para o día a día. Unha cousa que igual me dá un premio Nobel da Paz, ou unha medalla Castelao, ou algo así. Aprendín que existe unha página web que se chama mispicaderos.com. Non deixa moito lugar a duda. Te imaginaste de que é mispicaderos.com? Dame sospechas o .com. Mispicaderos.com é unha página web que che recomenda sitios para ter sexo. E que na fixo? Íñigo Errejón. Vouche contar como funciona esta página web. Eu non sabía que existía. Oi, ten moitas dudas, Déxame pensar, é unha lista de sitios nos que se pode botar a lechada sin que te vexan. Básicamente. Bueno. Pero, o sea, eu fixe unha investigación moi profunda, todo por temas completamente laborales. Que eu che dicir, é para comentar aquí cos chicuritos, non é por outro tipo de motivo, bueno, por que sea. Entonces, mispicaderos.com é unha página na que ti salche un mapa como de orquestas de Galicia, sabes? Que te sale un mapa e de repente vai aparecendo sitios, en vez de onde hai festas, sitios onde hai picaderos para poder botar un polvo. Pero son picaderos privados ou públicos? De todo, sobre todo públicos. Como privados? Hai hoteles e cousas así. E iso que picadero é contratar unha habitación de hotel. No, pero sobre todo, o sea, si buscas moteles, salen moteles, pero sobre todo son sitios públicos. Entonces, os usuarios, que son moi traballadoriños, o que van é puntuar e valorar do 1 ao 5 como é ese sitio, en base á intimidade, número de persoas que caben no sitio, e que tal está, se é cómodo, se ten, bueno, intimidade e todo eso. Ajá. Vale. Entonces puxime a investigar, porque para isto a xente, para isto dalle a xente, que se suele dicir. Ajá.
Despois chega o camarero, despois vai cenar a un bar e dicho o camarero: mira, se me podes puntuar en TripAdvisor porque isto vai me axudar a que me vai dar un negocio. Aí non entramos porque hai que facer unha cuenta e puntuar e valorar e facer todo eso. Pero para os picaderos.com resulta que hai miles e miles de personas valorando os sitios. Bueno, como sea. En Galicia hai nada máis e nada menos, seguramente hai máis, pero nesta página web en Galicia hai máis de 1000 sitios, 1000 picaderos valorados e puntuados de 1 ao 5. Pareceme moito para o que follades, en verdad. Moitos sitios para o pouco que follades. A mí o que me fai gracia é que isto sempre van desde unha perspectiva que a mí non me funciona, que é o sitio non é o problema. Quero dicir, sí, está moi ben o sitio, pero... Sí, que fai falta algo máis. Bueno, eu exixei para solucionar. Podes solucionar o tema do sitio, porque mira, obviamente empecé mirando por cerca da miña casa. Por lo que sea, quero dizer, por lo que sea. Como se non sou, pero... Entonces, resulta que cerca da miña casa hai un sitio que lle chaman Punta Condón. Que obviamente se non é o seu nome de verdad, pero póñese creativa, a xente póñese creativa tamén, e a un sitio chamalle Punta Condón. Entonces, para iso teñen ansia, despois teñen un can e chamanlle Tobi a todos. Pero para poñerlle nombre a un sitio onde follar, para aí temos creatividade. Bueno, en fin, Punta Condón, con 69 votos de media, 69 personas foron a ese sitio, Ou unha persona foi moitas veces. Ou unha persona foi moitas veces. É curioso que sea 69, parece feito a broma. A verdade que sí. Ten unha valoración de 2,9 sobre 5 e cunha capacidade de 5 a 20 personas. De 5 a 20? De 5 a 20. A ti se che costa coller unha como para coller 20. Joder. De 5 a 20. Non podes ir 4 ou 2. Non sei como foron medindo a capacidade. Un señor na porta que di, no, aquí menos de 4 non, porque... Aparte de 5, que é un impar. Hasta é feo, joder. Se me dis de 2, bueno, vale, pero non. De 5 a 20. Bueno, pois isto é Punta Condón. E onde é Punta Condón? É aquí cerca de Lestrove. E por que punta? Pois porque é ali cerca do río e será unha punta na pista, non sei. Vale. Non sei, chamaronlle así, Punta Condón. Bueno, parece un nombre moi... Se fora un meandro, podíanlle poñer meandro follando. É un nombre bonito para un poema de Becker, por exemplo. As galletas? Sí. Que galletas? As galletas de Becalar. Eu que sei, o príncipe... Por que galletas Becker? Eu que sei. Eu estou aquí recibindo esa información e... Petastes, caralho. Fago o que podo. Vale. Vouche dar unha información moi importante. Adivinarías cal é a cidade que máis picaderos ten nesta página web? Sí, a cidade hombre. de Galicia. Ah, de Galicia. Por qué? Sin ser de Galicia, cal dirías? Cádiz. Por qué? Porque algo terán que facer. No, de Galicia, a ciudad. Registrados en por porcentaje ou por... Os picaderos... Cal é a cidade galega onde máis picaderos hai segundo a página web esta? En Ourense, fijo. Por que? Eses van salidos perdidos. No, Santiago de Compostela. Porque están os universitarios que andan ca piraliña fora todo o día. Ah, pois era eso. Sí, claro. Eu pensei que os peregrinos xa non iban por catolicismo a facer o camiño, que era por outra movida. Esos son os estudiantes. Eu conozco 3. Conoces 3 cales? Sí. Nos vou desvelar aquí, a ver se vai a xente a mirar. Bueno, vouche dicir que un dos máis... un dos que máis valoracións ten probado por máis usuarios, casi máis de 300 persoas o probaron, é os baños da túa exfacultade de Historia. Vale, ahora seime 2. A facultade de Historia ten unha chea de picaderos. Bueno, ten os baños e... O baño. Joder, o baño da segunda... 300 personas. Máis de 300 personas o probaron e valoraron positivamente. Isto é unha cousa que... O sea, sube moito os números porque suele ser de máis de un. Ah, bueno, claro, si votan o... Claro, eso ten razón. Porque vale masturbarse. Para votar en mis picaderos. Pode ser, non sei. Interesa che enviar máis ese... No, os baños da facultade están moi ben, porque aparte, pois, hai papel higiénico, hai xabón... Cousas útiles. É curioso que entendes ti por picaderos. Home, se despois te podes pasar unha hoja, moito mellor. No, digo de que vas solo, de que te interesa che ir solo. Claro. Bueno, fixenche un favor e mirei preto da túa casa
a ver que sitios había, para que o teñas en consideración por si un día che cae un milagro del cielo. Vale. Entonces, o que máis preto está da túa casa é o aparcadoiro do Pernas. Se me podes explicar que é o aparcadoiro do Pernas, agradeço. O aparcadoiro de Pernas é que é o aparcadero dun súper. Do súper? E iso de picadero non ten nada. Pois aquí din que o aparcadero do Pernas leuche. Léeme, por favor, estou super intrigado. Moi bo sitio, exótico, con S e con K. Non quero que isto pase desapercibido. Sitio exótico con S e con K. Moi bo sitio exótico para unha noitiña de foguetes, algo concurrido, pero se tes fetiches desos, vai de puta nai. E se vas a partir das 4 da mañá, non pase nin Dios a pasalo ben ca jatiña e levar forros de protección de sobra que está moi porco. É que, perdón, gustou un pouco lelo porque non dá nin puntos nin nada. E está un pouco escrito regular. Entonces eso, que é un sitio moi exótico o aparcamiento do supermercado. No, e aparte vive xente ao lado. Vive xente. Desde se queres que che sala Isidro ca escopeta está moi ben, pero non me poñería a follar no aparcadero. Pois aquí de tipo que... Ahora ojo, rodeado por casas e ao lado da General. Pero por que di aquí que hai que levar forros de protección de sobra que está moi porco? Que leves doble condón. É o que entendo. Porque porco cabrás follar no coche, digo eu, ou vas baixar. Pero claro, non entendo. O porco non está, que está limpo. Pois aquí di que está moi porco e que hai que levar forros de protección de sobra. Bueno, non sei. Bueno, Non me parece un gran picadero, la verdad. Bueno, pois aquí é o que recomendan cerca da túa casa, que che parece? Un error terrible, hai nos moito millóns. Bueno, este é un usuario que o probou, ti probástelo? Non me atrevo. Pois este probou ni pareceulle ben, joder. A mí pareceulle ben, dixo, picadero, moi concurrido, pero se che gusta que te vexe, que entón non me fai falta un picadero, pois vou ao Obradoiro, gancho a unha fulana e... Bueno, fun a Ourense tamén, por si acaso. Bien. Hai que ter conocimiento de todas as provincias. Porque en Ourense... Entonces, en Ourense hai un picadero que na esquina caliente, que lle chaman, en Rairiz de Veiga. Entonces, aquí o que di é, cuidado, este ten mellor puntuación que a de Pernas, Non me extraña, aunque non pase xente, xa me parece que avanza. Ten unha puntuación excelente de 4,7 sobre 5. Carallo, deben che dar unhas toallitas para acabar. Hai unha señora, como nos restaurantes vos, que hai unha persona secándoche as mans e botándoche crema hidratante. Nunca vistes eso? No, nas churrasquerías non pasa, polo que sei. Que hai sitios así moi pijos, que ti vas ao baño e tens ali unha persona que che dá a túa toalla e dache unha crema hidratante para as mans, tal. A min contaronme que nunca fui. Pois mira, a esquina caliente de Ourense di o seguinte. Mira, 1231 votos, Carallo. Non, broma. É impar unha vez máis, pero bueno. Vale. Di, a partir de las 8 de la tarde, aquí se falan en castellano. A partir de las 8 de la tarde, lugar muy tranquilo, solo molesta el perro del José María, por lo demás muy buenas vistas y para un canivete sin molestia alguna. Salvo can de José María. Canivete. Canivete. Follar. Pero nunca escoitei eso. O arreoste. Un canivete. Un canivete, sí, home. Sí, nunca escoitei. Gran palabra. Pois sí, capacidade de 1 a 5 persoas. Ben, este é correcto. É un lugar máis íntimo. Vale máis sospechar o de unha, pero bueno. E di, intimidade high, alta. Unha intimidade alta. Ah, bien. Importante. Sí, sí, sí. Podes mirar un can como moito, vale. Sí. 1.500 personas votaron neste show. 1.200 personas. Máis de 1.200 personas votaron por... Debe estar aquilo tapizado de leite, Si tantas personas aí al trengle. Deberían poñer si hai que levar coche. Aquí di que, mira, pois... Para que vexes, pon acceso en coche. Ah, bien. Claro, pues, é importante saber eso. Pois sí. Agora, fun a Lugo. A mirar outro sitio. Dis fun, e parece que fostes a recorrerlos todos. E a dar a tua valoración. Mireinos no ordenador. Ya. Entonces, en Lugo hai un sitio que non sei moi ben onde está. Na zona, no. Bueno, hai un sitio en Lugo Centro que é nas escaleras do Freud. Do supermercado Freud. E cuidado porque con 83 votos Carallo. ten unha puntuación de 2,9 sobre 5.
Bueno, Deixa que algúns gustaría moito, outros non lle gusta nada. Son as escaleras do Frois, quero che dizer. Aquí sí que pon acceso a pie. Ir ás escaleras do Frois en coche é mellor. Está máis complicado. Polo que sea. Intimidade media. O bo das escaleras do Freud é que se te olvidou o condón podes coller os guantes da fruta. Algo sabe. Tal cual. É di, muralla a la vista. Hombre, se nos poñemos románticos aí sí que sí. Buenos fuegos, aunque algo fría la zona. Claro, queden chas cachas frías. E a escalera non é cantiña. Se recomienda ritmo alto. A verdade é que está como dicindo, por favor, señor Freud, se puxeron a mouquetiña nas escaleras. Que se me enfrían as cachas na escalera. A ver se por eso todos os hoteles de Portugal teñen un moquete. Claro, para follar nas escaleras. E o de ritmo alto é, no, que vayan as vellas comprar e... Hai que acabarlle rápido. Falaban da piña do Mercadona ou coas escaleras do Freud. Ese sí que... Bueno, outro. Ora fun á Coruña. A Coruña fun a Zas. A Zas? A Zas? Eu teño unha leira en Zas e mira a ver se me están indo follar a leira. E aparte puxen os eucaliptos ahora. Donde é o Zas? Pois mira, chámanlle Picadero o Periquito. Contame o nombre. Vale. O Periquito. E pon lugar amigable para... Lugar amigable para botar un rápido se eres como a min. E o tipo se eres como a min, ten que ser rápido. É aprender o oficio de apicultor. Vese que ali no Periquito que hai nespras. E di, cerra ben as ventanas que entran virutinas e vanche a inflar máis do normal. Din as malas linguas que hai cámaras e o dono do terreno pídeche un PowerPoint detallado sobre a experiencia. Recomendadísimo. Non serás ti o dueño da finca. E cantas votos ten iso? Claro. Só ten un. Este foi pola broma, Sí. A non ser, bueno, que... Bueno, igual... Igual é o que dicía o dono da leira, que as cámaras lle ten utilidade. Claro. Pois aí, tens que che por ese. Unha maravilla. Xa non hai máis? A ver, deixame mirar. Bueno, sí, e teño unha cousa moi importante que dicer. Non será tan importante que xa se che olvidaba. Que fun a mirar a Vigo. A Vigo? Porque me gustaba ter, sí, de cada provincia un sitio. En Vigo Centro non hai ningún picadero. Dios! Iso sabes por qué? Por qué? Está deixando Abel Caballero que fodan nos edificios públicos. A biblioteca deixa aberta pola noite e follan ali. Pero logo debía de aparecer na página. Non lle fan falta picaderos, porque non hai falta deso. Mira, eu non sei se é por eso ou polo que é, pero puñetevos a funcionar, Puñetevos a funcionar, que estades quedando un ridículo co resto de Galicia, joder. É verdad que vai un picadero. Que en Vigo non haxa un sitio na página mispicaderos.com, por favor. Ainda que sea... Un pouco de... Contra a porta número 4 en Baleidos. Coño. Zúmbale. Claro. No barco aquel que hai na rotonda. Se vas, subes por Natal e... Tal cual. En riba dos cabalos. E cando teas para correr te gritas ¡Gia! Claro. Xa teño 3, marca e aí. Pero teñen que ser xente que fora, que os valore, que lle bote unha puntuación. Hai que estar un pouco vivos tamén, joder. Entón, a ver a xente de Vigo se nos poñemos a andar, coño. Tamén que en Vigo deben ser máis finos. Porque en Lugo valían a escalera do Freud. A ver. E en Vigo nada. Non hai un sitio. Nada. Estando a praia de Samil toda. Vadesme dicir que na praia de Samil nunca botaste un fogueteado, por favor. Venga. A ver. Bueno, pois poñernos a andar. Eu, pa o mes, vou entrar outra vez en mispicaderos.com e vou mirar se en Vigo hai algún sitio. Que eu haxa, Home, a ver, que haxa en Zasa, que non haxa en Vigo. A ver, me jodes. De que sea por número de población. Pois eso, é o que quería dicir. Pode ser porque na cidade a xente é máis de vivir en pisos sola e non lle fan falta tanto... Que non, que en Santiago había un montón, en Lugo... É verdade, os estudiantes teñen piso propio e non... No, e en Lugo, as escaleras do Frois, que te dicir, e depois na Coruña tamén había... Bueno, había moitos sitios, pero non dos sitios principales había no... Como se chama? No Peirao. A xente vai ao Peirao a botar foguetes en Coruña, según esta página web. Que moi boa idea, porque o auga do mar... Faiche ben para as fosas nasales, o que non che fará para as fosas vaginales. Todo o contrario, pero bueno, sí. Como por qué?
Cajo salada. Que? Non é boa? No. Pensei que era boa para todas as mucosas. No. No. Para eso no. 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 Estás me dicindo que ao mellor estás culebreando contra unha hembra e entra o aire do mar polo ojete e non sales máis fresco. Mas así que depois cagas máis. Pero ti que pensas que ajo do mar é mismo por o que? Sí. Hostia, aí non venden para facer... É que o outro día escoitei a un mariñeiro na radio que dicía o mariñeiro é un traballo que nin Dios, pagan que nin a virgen. Ahora hai internet e podes falar con quen queiras. E aparte non gastamos en Rinomer. Que te damos sempre que as fosas nasales despejadas de andar indo ao mar. Estás dicindo que había un señor na radio dicindo eso? Juro por Dios. E eu digo, hostia, claro, cuca morra é outro sueldo. Bueno, igual é demasiado, pero bueno. Bueno, pois eso. Ese é o tema, que vou poñados a andar, o de viejo. Mispicaderos.com. Estou moi cabrada con ese tema. Mispicaderos.com. Vale. Tienes que botarlle un ojo a mispicaderos.com. Para qué? Para ir por eles e ir tocando na ventanilla a ver se me deixan. Onde pon de 5 a... Onde pon capacidade a partir de 5 personas. Hostia. Si ves que hai 4, diste, hostia, non necesitades un para que eu... Para completar o xogo. Eu que sei, nas cartas pasa que ves a mellor a 3 na taberna e dis, oi, póñeme con vos e xogamos. Claro. E no que poñe de 5 a 20... Hombre, algo fará falta. Hostia, cando sean 18, a ver... Vou joder eu a timba, non. Non vou joder porque se metou un non notades. Vale. Pois vou te contar outra cousa. Non creo que... non sei, Que? Despois de mispicaderos.com... No, vai ser unha puta mierda comparado con isto, pero... Outro día seguimos investigando mispicaderos.com. Mispicaderos.com. Vale. Resulta, vou te dar unha noticia. Os mozos da Arousa, sabes quen son? Conozco. Os mozos da Arousa van dar as badaladas en Telecinco. Tómalo! Como te quedas? Muerto. Muerto, deronas Jorge Javier Vázquez. Quen? Jorge Javier Vázquez. Calou se chama outro. Deronas Jorge Javier Vázquez. E Belén Esteban e os mozos da Arousa. Por que dar golpes na mesa? Porque me gusta a min dar. Pois da gana que non me gusta, que escoitame esta mierda. O sea, primeiro danos Jorge Javier Vázquez e Belén Esteban. E agora xente que sabe ler. E agora xente que se... Ten sentido isto. Telecinco, hai que ter criterio, Telecinco. Telecinco é como un adolescente desorientado, Hoxe gustalle Metallica, mañá gustalle María Pombo. Que dicir? No, así descontrolado. Non pode ir a María Pombo a un concierto de Metallica? No, hoxe é heavy metal, outro día Cayetano. Diste, no, joder, céntrateme un pouco de que Telecinco están como chotos, Pois van dar as badaladas en Telecinco, que che parece? Os mozos da Arousa. Os mozos da Lousa, os únicos gallegos que foron á televisión nacional e non fracasaron. Que? Que? É Jesús Vázquez? Non é gallego. Que gallego? Que vai de gallego Jesús Vázquez, se ten unha piel perfecta, o gallego non ten esa piel, joder. Non, é gallego Jesús Vázquez, non. Si, como un gallego que triunfou. Quen? Non é gallego. María Patiño. Toma. María Patiño triunfou en Madrid, é verdad. Aparte... Ahora, si María Patiño é tan gallega como a... Non te metes con María Patiño porque sigue habendo sospechas de que é tua madre. Síguese dicindo por internet que María Patiño é tua nai. E eu cada vez emítaste máis. A mí tamén vai. Emítaste cada vez máis. Non, por que? Porque ela vais operando e cada vez nas operacións pareces máis a ti. Ai, estás dicindo que María Patiño vai xunto vai ao quirófano. Cunha foto túa. Cunha foto miña, di que me parecer a esta chica. Sí. Ai, que bueno. E dille, non parece parecer xa alguén guapo. No, isto está. Porque si vas a operarte e te queres parecer unha persona fea, saltes máis barata a operación. Digo, eso non se pode fazer, non? O que? Eu non podo ir cunha foto de Bisbal e dicir, quereme... Hostia, por que Bisbal? Non me foi a cabeza. Eu non podo ir cunha foto de George Clooney e dicir, quereme parecer a este, non? Sí, claro que podes. No. Sí. A que máis peluquerías? Sí. Pon un pelo desta. É de solo los puntos, por exemplo. E fancho mismo. No, eso ten que estar prohibido, ten que haber copyright das caras. No, que sí que vai. Que hai un fulano que gastou 50 millóns de euros en parecerse a Cristiano Ronaldo. E parecese? No. Entón, joder, os cartos e... Pero no, vamos a ver, isto... El deixaron de facelo. Isto preocúpame. Estánme dicindo que eu non podía subir vídeos porque había copyright cando lle cambiaba todos os sonidos e todo tal. E, sin embargo, un fulano pode ir ali e dicir, pon má cara de Brad Pitt. Sí. E ponlle a cara de Brad Pitt e ala. Sí. E por que non hai ninguén facendo eso? Como? Si que fai, xente. Hostia, pero eu vou agora, pon má cara de Will Smith. Sí. E Chan Pablo Motos quer ir ao hormiguero, sou Will Smith. E agora falas gallego, aprendín. E vou, e...
e... Aquí las hormigas. Sí, podes facelo completamente. O que pasa é que, claro, vale moitos cartos. Hostia, e podes crear mentiras e engaños. O que pasa é que a xente que fai eso non queda de todo ben. Bueno, pero, joder, porque non podes ir a perder que parecer a un que xa non se parezca tampouco moito a sí mismo. Por exemplo, ponme como a Belén Esteban. Sí, está razón. Claro, aí podes... Aí pode ser, claro. Hostia. Non hai copyright de caras. Quedo loco con eso. Pois claro, ti podes facelo. Eu sigo sospechando que non, pero bueno. Entón, os mozos da Arousa, dicirme. Os mozos da Arousa. Vou ser polémico. Polémico. Non me gusta nada que me partan a cara, pero hoxe vou arriesgar. Vas arriesgar. Quen che vai partir a cara? Por toda Galicia. Vou empezar dicindo que meus pais son fanáticos dos mozos da Arousa. Bueno, xa cando empeces así... É verdade, na miña casa ves ese programa todos os días. Que programa? Como se chama? Ah, non eres tan fanático. Ese que dis palabra, ese que dis... Calor, aceite, fritir. Non sabes? Sí. Que din, muñeco, pelirrojo, Carla. Sabes? Sí. Ese das palabras encadenadas. Palabras encadenadas. Chamas así? Eu creo que non. Bueno, ese programa, meus pais están enganchadísimos, son locos. Sí. Pero locos... É o que puxeron no sitio de pasapalabra, porque pasapalabra marchou para Porque esa palabra tiña copyright, como as caras. Non podía seguir votando. Eso tamén Telecinco non quixo pagar. Telecinco nas pensas. Telecinco. Meus pais son moi fans dos mozos da Arousa. Entón eu controlo moito dese tema. Como se chaman? Home, sí, non te jodes. Eu sei que hai un que se presenta polo Partido Popular, depois que hai outro que foi a Mira Quién Baila. Eu conozco os como... Ai, non é o mismo. No. Ai, Dios mío, cada un... Hai varios. O sea, estás me dicindo que os mozos da Arousa son como as Barbies, cada un Barbie veterinaria, Barbie administrativa, Barbie profesora. Sí. Os mozos da Arousa hai un mozo da Arousa do PP. Charmander, Bulbasaur, Squirtle, pero sí. Tamén, bueno, cada un ten o seu referente. Sí. Entón hai un mozo da Arousa que é mozo da Arousa do PP, mozo da Arousa bailarín, mozo da Arousa... El outro. El outro, neutro. Sí. Vale. Bueno, caso, que hai Non tres. sabía eu eso, vale, non. E meus pais son locos, e eu vexos, e a verdade é que os tipos son unhas máquinas. Na cousa esa de das palabras, eso é un fora de serie. Eu cando vexo, digo, porque aparte van outros, e os outros son burrísimos, ao lado deles, claro. Pero que mellor ganan por de mérito do resto. No, porque os outros fan 3 puntos e este fan 25. Uah. É dicir, non é que fagan 6, no, arrasan con todo. Vale. Ahora, o que eu digo é, sobre os mozos da Arousa, non sei como dicir isto sin ter problemas depois. Non estaremos ao mellor mitificando demasiado os mozos da Arousa. Non pode ser que ao mellor os mozos da Arousa ahora mesmo sean os superhéroes das vellas. Non pode ser que ahora mesmo as nosas nais queiranlle máis aos mozos da Arousa que a nós. Pode ser. Que eu que lle dicía a miña nai, o único que están facendo é facerse ricos eles. Quer dicir, non están axudando aos nenos pobres de África ni nada, están ali a ganar cartos. E miña nai volves, vírase loca. Que son buenísimos, que son maravillosos, que son uns chicos estupendos, que están arreglando España. E, home, están concursando e ganando cartos para eles. Non? Estás-me dicindo que os mozos da Arousa son... Os mozos da Arousa son... Os Amancio Ortega da televisión. Sí, básicamente. É que está así dando un bombo, pero sin donar microondas para o cáncer. Eso, eles nada máis que van a ganar cartos para eles. E eu, hostia, é que eu atope con eles que teñen pinta de ser majísimos. Quen quieran que sean. E se queren vir un día aquí, que vean algo de cartos e veñen sin problema ningún. Que eu, chapó, pero igual as señoras e os señores deste país estánse chalando un pouco cos mozos da Arousa e estánnos poñendo a un niveles de superhéroes que a mellor nos estamos pasando un pouco. Moi ben. E é máis, anécdota 100% real. Como eu xa sei esta temática toda e sei de que pé coxían, o outro día miña nai estaba vendo os mozos da Arousa, por como é tradición en mi santa casa. Entonces fun ali e estaban unhas chicas
E non, a chica non tal. E dixo lle, ui, hoxe botan, non sei. Claro, sabes que os botan. Se llegan a outro, quedan fora. Miña nai, que non se contemple eso de que deixen de salir. Imposible, non os botan. E estas menos. Xa faltou cos outros. Non teñan culpa de, e estas menos. E dixo lle, claro que non nos van botar, porque eu traballo na televisión. Eu sei que seguro que lles din. Aos mozos da Arousa dinlles preguntas. E por iso jalo. Bueno, me de botar da casa. Que dis? Imposible! Son eles buenísimos! Eso non é verdade, tío, que tes envidia! Eu sei que teño envidia dos mozos da Arousa. E eu dixenlle, sí que é verdade que eu teño envidia. Pero están dicindo as preguntas. Bueno, pois tuvo que chegar o momento que tengo que dicir, mamá, estaba de broma. Xa está. Houve un follón real. Estás dicindo que casi che desherai da tua nai por meterte cos mozos da Arousa? Hostia, casi me desherai, casi chupo unha hostia. Non me faltou nada. Tuve que dicir, mamá, que estaba de broma desde o principio. Xa sabía. Pero xa estaba con pau na man. Que fuerte, Ai, pasei no mal. Pases de lo mal. Entón, por iso dixo que... Hai trauma cos mozos da Arousa. No, pero... Calma. Calma. Pois agora van dar as badaladas a ver como facemos. No, pois habrá que ver as badaladas na Telecinco, estaba volta. Estás me dicindo que agora todo Galicia, que sempre vía... A gallega. Quen? Eu sempre vi a gallega. Non, en todas as casas do mundo se ve as badaladas na primeira. Por que? Porque sempre se pensa que no resto das cadenas non van a hora que hai que ir. Que van a destiempo. Home, se ves en Canarias, sí, pero... Pero a xente non se fía das badaladas noutras cadeas. A xente ve na primeira, porque é na que diga, na primeira leva aquí máis tempo, é na que vai pola hora. É a de Franco, a por esa. O resto irán con 5 ou 10 minutos de atraso. Pois eu sempre vexo na berenguela. Con Galloso. Claro. Un ano non estuvo Galloso. Tremenda porcaría. E non pensei que era Navidad e fun pa cama. É non é fin de ano que non está Galloso. E apaguei a televisión e fun me deitar. E ao día seguinte ali había churros, que pasa? Que foi fin de ano. Ai, que me dices? Sin Galloso, é sabio el. Pois eso, que os mozos da Arousa a tope, mil dieces, ojalá conocelos algún día, uns auténticos fenómenos. Pero xa está. Bueno, ti tamén te estás flipando un pouco. Eu é que non quero que miña nai me bote da casa. É que miña nai plancha as sábanas. Sabes o que é iso? É a roupa interior. E é as sábanas. Entón, cando me di, toma, cambia as sábanas, e poño así... E non di sábanas, di sábanas. Non, miña nai di sábanas. Non. Bueno. Miña nai de feito di sábanas. Sabas? Cambia as sábanas. Dios, Galicia, que distinteros dunha punta a outra. Bueno, por despois de estar legato a favor completamente do... A favor, completísimamente. Que é un super... E Arousa é un sitio espectacular, precioso. Pero... E é a primeira vez que os mozos da Arousa se fan famosos por algo legal, que iso é unha cousa que non se vira nunca e que está maravilloso. Pois nada, quero deixalo aquí? A quen? O programa, ou seguimos un pouco máis? E ti tes algo de que falar? Porque xa vais a esbardallar por esbardallar E vai ser esbardallar, sí. Porque hoxe só trouxemos dos picaderos. Sí. Bueno, queres falar máis dos picaderos? Pero sería entrar e mirar. Nos picaderos ou na página. Podemos fazer un especial picaderos.com. Imos co móvil, a ver. Claro, equipo de investigación. Hai que levar un chubasquero, gafas destas de sulfatar. Mascarilla. Sí, porque se che entra na boca... Foi a andar. Que? Se che entra na boca, que? Aí sí que bailas. É que a mí nunca me entrou, entón non sei. Bueno, seguro que probártelo, Gómez. Non, coño, que pensas que eso que son natillas? Que acabas de dicir, aquí, moi saladas, oye. Joder. Pois non sei. Eu creo que hai que experimentar hasta cierto punto. Vale. Teño outra cousa sin preparar, pero non sei se... A ver, dime. A miña pregunta é... Pero metelle un preludio ao tema. Non, é un vai con pregunta. Quen está vigilando de Cantabria? De Cantabria? De Cantabria. Ai, porque Revilla arrancou. Non vai por aí. Ah, non. Quen está vigilando de Cantabria? Por qué? Quen sabe nada de Cantabria?
Non, isto non é falto. Sempre te enteras de cousas de todos os lados. Os vascos isto, por exemplo, os cataláns e os vascos son os máis movidos. Sempre están con triqui-triqui. Vale, os madrileños tamén. Os andaluces sempre te enteras de cousas. Hasta os extremeños protestan polo tren e tal. Os asturianos, pero os cántabros, a que andan? Que nunca se sabe nada deles. Pode ser que os cántabros estean vivindo de puta madre, todos con cochazos, casazas, traballos ben pagados, ni un solo problema. E tean aí ao calado en plan, aquí non decimos nada, tranquilos e tal. Para que non vayan tocar os collóns. Claro. Pode ser, E o que se sabe de Cantabria, colleron unha revilla, toma, ti vaite por aí e non digas gana a xente de que veña. Sabes? Entón foi os cántabros deben ser todos un rompecollón, non imos. E mentras eles ali están vivindo a gran vida. Quen está mirando de Cantabria? Que está pasando aí dentro? Eu non estou mirando por Como se chama a cordillera esta? A cordillera cantábrica, pode ser que sea de Cantabria? Pode ser. Podería ser, porque eles son moi lógicos. Eles din, temos unha cordillera, somos cántabros, cordillera cantábrica. E non máis ni menos. E que está pasando aí? Porque, por exemplo, eles están do lado dos vascos, que é todo follón, e sin embargo, eles... Non sei, a que andan? Quen está aí vigilando deso? Oye, é a primeira vez que falas ao caso, chico. Pero Acabas de deixar loca. temos que mandar a alguén para lá. Que Que alguén chama Pedro Munitis, Quen é ese? un que xogaba no Deportivo, É que ten que ver con Cantabria. que é cántabro. Ai. E se alguén terá un número? Pero estás me dicindo que tú vamos no Deportivo cara... Dous, é unha visca, Non me digas. que se chamaba Emilio, era futbolista. Emilio moi cántabro, Claro. Entonces, quen está vigilando? Por favor, se alguén sabe algo, se ten Tiremos a un datos... chicorito de Cantabria. Algún chicántramo? Tenemos algún chicorito de lá. Non sei. Hostia. Non sei, porque ti sabes algo de Cantabria. Eu non sei nada de Cantabria. Digo ahora, La Rioja. Sí. A que sabes cousas? Sí, que vai o viño este á feira, a Padrón. Tiri, non sabes? La Riojana. La Riojana, traes viños e uns pelitracos así alanjados. Claro, di, Teruel existe. Existe. Sabémoslo iso, Teruel. Pois xa se preocuparon e un eslogan, Teruel existe. Era verdad. E sin embargo, Cantabria, aquí non veñas. É o eslogan que teñen. Cantabria, non, nada que ver. Non, aquí non hai nada para ver. As anchoas. Pero hasta non lle gustan a ninguén. As anchoas. A piña salada. Non, porque se lle botas a pizza é que non xa quere. Non, é que non se sabe nada dos cántabros. Están aí en plan, sabes? Unha actitud tamén moi gallega. Moi de, queremos que se sepa nada aquí do noso. Pero nós con peor suerte. Porque non queremos que se sepa nada, pero ainda así... E veñe, sabes? Cantabria debe ser como Galicia, pero cunha boa política de... Exterior. Claro, pero de exterior... Que non deixan pasar a Claro, para o sea, ao contrario, nós tuvemos unha política de Galicia calidade, vinda aquí, e agora como, ai que error, que error, e os cántabros están como, nós xa sabíamos, Claro. burrillos do carallo. É verdad. É que te imagínate, se empezaran ao mellor Cantabria calidad, ao mellor o rei emérito iba para ali a facer vela. Claro. E non viña aquí. E os madrileños todos ali, a ver, fai unhas anchoas con sobaos. E veña a comer e tal. E nós aquí, tranquilos. Tranquilos, vivindo, e estarían dicindo os cántabros, que pasa en Galicia? Que non sei, pero nada, non justanos que un tipo vestido de buzo entre nun bar, que outro a cabalo con unha motosierra pida un pincho de tortilla. É verdad. Matounos a espectacularidade. O realismo mágico está matando Galicia. Porque dámonos a ver, facemos moita animalada. Moito espaviento. Claro, a Panorama tamén, non sei a que veu eso. Xa. Eso non sei, ese é un exceso que non sei a que veu. Sí, en plan, Tú ven que como molan os gallegos. Os satélites, a Compostela, a orquestas, pum, tal, víala ti, sabías ti que existía, tal. Pero veo a Panorama, luces, Sí, vamos moito a ruido. A gira de Bellonce, ponte tranquilo, Lito. Lito, coño. A gira Pucho Buedo, aí, vamos, que ninguén queira vir, que diga, va, cousa tranquila. Fan ruido, luces, a xente ve luces, e vamos ir ali, claro. E aquí Será están así ali. sempre, dirán. Ben, a xente Claro. ali dicindo, será así sempre. No. No, claro que no. Ai, pois tens razón. Oye, se alguén sabe o que está pasando en Cantabria, que vise. Sí, aquí andan os cántabros. E se non va al cántabro a la fuente, temos que ir nós. Bueno, pois eso. E se está moi ben, a mellor temos que irnos para Cantabria. Claro. Nós somos emigrantes, nós logo movemos todo. Eu, se como fun para Ferrol, vou para Cantabria, cero... Bueno, Narón, non sei, é que non sei se era Ferrol ou Narón, ao final. Non sei, a geografía do norte teño moi olvidada.
Non, que le hai que levar para Cantabria? Os hórreos? Pero queres levar as cousas de Galicia? Home, eu sinto, non podo estar. O sea, ti necesitas ir para Cantabria, pero sentíndote de galego. Home, eu iso non quería perder. Bueno, pues levamos unha empanada. Caña de ervas. Caña de árbol, seguro. Un hórreo. A mí o árbol estorba un pouco. E esta sabrosura non de facer cousas así que non conten. Que os que... porque o cántabro seguro que é moi reto, moi alemán. Levamos un guardia civil galego. Podes. Cousas que non contes, coño. O guardia civil está ás 4 da tarde pasando o control da alcoholemia, con iso non contes. Conta. Pois nada, iso era o que tiña para falar hoxe. Pois moi ben, pareceme moi... Estás tendo unhas reflexións moi buenas. Sí. Bueno, pois... Ves, non hai uns... Aquí non sei ningún sitio... Non hai los mozos de Santander. Santander é de Cantabria. Non me jodas. A capital. Que famosos hai de Cantabria? Hostia. Pablo Echevarría. Munitis. Quen? Que dixen antes, hostia, fai 20 minutos que falamos de Munitis, joder. Teño memoria selectiva. O Banco de Santander, por exemplo. Bumba, xin que contes de Santander. E cartos, levan os cartos todos. Non, é que eu estou aí, non me sale da cabeza. Vale, bueno, pero se hai algo de información xa non la pasan, vale? E é verdad. Pero mandade en clave. Como en clave? É que seguro que hai un servicio secreto cántabro que se empezas a decir cosas de Cantabria... Queres comentar, mentre sigues dando voltas ao de Cantabria, vouche dicir un par de gritos de guerra que nos chegaron... Sabes que no programa anterior instauramos iniciar o programa dicindo como é? Xa non me acordo 1, 2, 3, 4, cantas perras ten un gato? Vale, pois houve xente que nos mandou algúns gritos de guerra seus. Ajá. Vale, entonces vouchos ler. Vale, hai aquí unha persona Cesaitor que di: o noso grito de guerra cando tiñamos 12 anos entrenados por unha muller era o seguinte: 1, 2, 3, pa, chocha! É que o grito foi imposto por ela, Non vayades a pensar que foi cousa nosa, que nós malamente sabíamos o que era iso. Pois tamén me gustou moito este grito de guerra. Moi feminista. 1, 2, 3, pa, chocha! Oye, para o próximo programa podemos inicialo así. Ahora, 1, 2, 3, pa, chocha! Sona ben, non? Despois tamén que, claro, en referencia ao do gato, dos cantas pernas ten un gato, escribeunos unha persoa dicindo: oi, se podedes dedicarlle un grito de guerra ao meu gato que ten 3 patas. Entonces, temos que dedicar un grito de guerra a ese gatiño de 3 patas. Hai que dicir que ese grito de guerra xa vai dedicado ao gatiño porque di 1, 2, 3, 4, cantas pernas ten un gato? 3. Quer dicir, é pregunta. Diste que xa está? Non, home, porque é 1, 2, 3, 4, cantas pernas ten o gato? O meu 3. Xa está. Entra chi. Outra cosa que queiras. Diste que xa está, vale. Podemos facer un 1, 2, 3, cantas pernas ten o gato? Pero... Diste que non. Entonces diría a todo o mundo o meu 4. Depois este non entendo, porque puxo asteriscos para que non lle bloquearan o comentario. Ajá. E entonces non sei que pensar. 1, 2, 3, 4. Pateu cu meu aparato. Aparato. 1, 2, 3, 4. Pateu cu meu aparato. Si, é un pouco largo. Puxía asteriscos a aparato. Non creo que censuren aparato. Pero é así. Eu entendo que sí. Puxía asteriscos en plan, non vai a ser que me censuren. Cusi, que eso non pasa nada. Pero aparato, que é unha palabra. Bueno, eso, é que nos mandaron algún grito de guerra para amigo de Pochacho, gustou moito. Pois 1, 2, 3, pachocha. Se nos acorda no próximo. Aquí hai outro que di: nós decimos, aquí non valen galones, valen cojones, rodeiro, rodeiro, rodeiro. Entendo que mandaron os do Sigüeiro, non? Pero xe berramos o do gato. Pois mira. Mira, ole. Xa está ben. Ole ese rodeiro. Eu fui xogar a rodeiro unha vez. E isto tamén é un grito de guerra. É que di: roja, verdes, amarillas, así me gustan as pastillas.
Son grito de guerra. É o grito de guerra, pero Da noite, de la noche. Non vou dicir máis. Que che parece? Moi ben. A verdade é que está guai. Ti crees que a Guardia Civil terá grito de guerra? Hostia. Que antes dun control de alcoholemia se puñeran aí... 1, 2, 3, pa, chocha! Pode ser. Pode ser. 1, 2, 3, 4, pa tu culo mi aparato. É moi de Guardia Civil de... Pero se vas a cagar co aparatito. Sopla aquí. Ai, que bueno. Bueno, deixamos aquí o programa desta semana. Venga. Veña, que ahora... Iba a dicir, ahora podemos gravar máis a menudo. Non sei. Ou non. É o que ten a vida de autónomo. Vou dicir unha intimidade aos chicoritas. Que? Son o único gilipollas que está dado de alta en autónomos e máis ten a súa nómina cunha empresa. Pago de Hacienda 2 veces. Porque aquí eu pago por Deus. Defraudar a Hacienda que xa estou pagando por todo. Quero dicir, tendes unha paga. E dali a Hacienda e dicir, non, a min pagou a Telejaita e esta pagou a Telejaita. Invitei a un de Falco. Invitei a un de Falco. Tenes ali pagado que queirades unha declaración de Hacienda que non queres facer. Da paga, pagueneo. Moi ben. Oye, estou orgullosa de ti. Podo empezar a cobrar ou invétodolo? Xa estaba facendo que xe levar xa levas que 2 veces que haciéndoche chamar a atención. Pero foi por... No, 2 veces non. Foi por un sin querer. Que non me acordei que tiña que facer a declaración. Son cousas que pasan. Ai, non me acordei, non quixen. Pero son listísimos os de Hacienda, están pendientes de todo. Pues están. Dixen que eu estou calada, aquí non se entera ninguén. Pois mira, pero sí que se entera. Deben ser cántabros. Bueno, pues nada, deixámoslo aquí. Sí. Veña. Despide. Como era? Xa non me acordo. Hasta la semana que Ai, viene. no, por mí xa estaría. Por mí xa estaría. Bueno, pois para mí xa estaría este precioso programa. Vémonos a semana que ven. Chausillis. Yeah,